E por outro lado, temos a outra hormona que é capaz de elongar as plantas, que son as auxinas. Son as responsables fundamentais de que as plantas gañen en altura máis que en grosor. Como podemos deducir, é unha sustancia orixinada fundamentalmente nas xemas apicais, nos xermolos onde se van xerar pois, as novas follas ou as novas polas que están na punta das estructuras da planta. Aí vanse concentrar moitas auxinas para que a pola medre en longitude e non xere polas a súa vez, senón que se centre en tirar para adiante. Que quere dicir isto? Que se nos collemos as semas apicais das plantas e as podamos, polo xeral estamos a rebaixar a concentración de auxinas da planta e imos provocar que xere máis polas laterais que polas apicais. Non vai crecer tanto en altura, senón en anchura, podríamos dicir, un crecemento máis horizontal que vertical. A que é reactiva fundamentalmente a auxina? Pois a concentración de auga. Cando ten unha concentración de auga axeitada no medio, a auxina vai actuar e vai provocar este crecemento. Se non detecta a cantidade axeitada de auga, non actuará en ningún caso. Estará máis en segundo plano.